O Grupo Municipal Socialista propón ao resto dos grupos políticos da oposición unha iniciativa conxunta para evitar o desaloxo e peche definitivo do CIM do Concello de Ourense por parte do alcalde e o seu equipo de goberno. A voceira do PSDG, Natalia González, afirma que non se entende que ante unha inversión necesaria para a adaptación dun edificio de referencia para a eliminación do gas radón por un importe aproximado de 200.000 euros, o Executivo local mire para outro lado, sen pensar sequera nas repercusións deste capricho político. Os socialistas lamentan que tampouco se teña pensado nas traballadoras, que terán que ser trasladadas a outro emprazamento totalmente inapropiado para atención ás persoas usuarias e fulminando sen alternativa ningunha prevista outros programas de atención, formación ou conciliación vencellados o mesmo. Por esa razón apostan por exixir de maneira conxunta a paralización desta decisión política, a execución das obras precisas para as que hai dotación orzamentaria pero non vontade e o mantemento da ubicación excepcional coa que conta na actualidade o Centro de Información Municipal As Mulleres de Ourense.